Da Nebua, conversaciones con creadores. Te doy la bienvenida al podcast donde nos adentramos en la espesura de la creatividad de los artesanos y artesanas gallegas. Una conversación a fuego lento, sin prisas, profundizando en el arte, la artesanía y la cultura de quienes dedican su vida a la creación artesanal. Soy María Gómez Domínguez, especialista en comunicación y marketing cultural, y aquí comienza un nuevo viaje hacia la inspiración. Hoy con Edita Rodríguez, artesana del cuero. Edita Rodríguez é artesá do coiro a fronte de Jatafarta, cunha longa tradición familiar artesá e unha formación especializada en belas artes, escultura e volumes, explora os límites dun material tan nobre e versátil como o coiro. Finalista nos Premios de Artesanía de Galicia nos anos 2020 e 2021, creadora do seu propio obradoiro e espazo cultural e recoñecida cunha das residencias artísticas do Gaiás e coas axudas Rega, Edita propón coas súas pezas un xogo para a ollada. Un camiño de ida e volta entre o uso e o valor creativo de cada obra, explorando os límites da marroquinería dende unha perspectiva conceptual e vanguardista. Edita exerce o oficio tradicional do coiro cunha óptica contemporánea, expandindo a mirada e xerando novas perspectivas arredor da artesanía. Benvida, Edita. Que alegría terte aquí, por fin, ademais. Teña moitas ganas desta entrevista, que ademais, seguramente se están dando conta a audiencia, estamos utilizando a nosa outra lingua, espero que a disfrutes, porque para nós é importantísimo que a disfrutes, que esteas cómoda e que sexa esa conversación a lume lento que queremos ter con todos e con todas vos. E o principio de todo, pois é que ti mesma nos digas quen é Edita Rodríguez, porque claro, agora na editorial achegábamos un pouquiño ao teu mundo, o mundo do coiro, das esculturas, xa decimos, de ir un pouco máis alá dos límites do material, pero como te presentas ti? Ti cando dis quen é Edita Rodríguez Oca, quen é? Pois son artesá e teño un taller en Santiago onde traballo coiro e fago obxetos cotidianos. E agora mesmo teño unha liña de investigación recuperando unha técnica tradicional do coiro e, pouco sería... Unha técnica na que imos entrar porque, comentábamos tamén no editorial, non? Estiveches aí experimentando coa técnica do coiro hervido, pareceme super interesante, entraremos seguro, pero, ademais de ser Edita Rodríguez, ti creaches unha marca que, teño que confesar aquí xa sáleme a vena de marketing, tengo que salir, porque a nivel marca é un traballo feito exquisito, que é Jatafarta. Que é Jatafarta? Como contas que é Jatafarta? Que proposta ou que valor, digamos, pon enriba da mesa como marca artesana, claro? Pois, a ver, que como foi, Jatafarta nace dunha maneira moi orgánica, porque na miña casa había talleres de coiro e eu empezo como a xogar con ese material e unha vez que remato Belas Artes, decido o camiño da artesanía, non tiña dúas opcións, o camiño da arte e o camiño da artesanía. Entón, como xa estaba traballando co coiro, foi como... en ningún momento me parei a facer un diagrama, un esquema, vou a montar este tipo de negocio, vai ser... este proxecto vai a ir por aquí, por ali, non. É como que vai construíndose el mismo e vai cambiando. A ver, si traballo coiro e utilizo unha técnica tradicional, pero de alguma maneira si que o levo ao terreno onde máis cómoda estou, que é un pouco no deseño, non? Entón, quizás aí é onde está o valor diferencial, onde se ve que non o traballo da mesma maneira que se fai habitualmente. O nome de Jatafarta, porque a min chamoume moitísimo a atención, que realmente non é algo que o significado o explotes ou o contes moito. Contame, de onde ven? Foi un nome que lle xurdeu a unha amiga miña filóloga, xogando así con cousas que me gustaban a min, que me gustan moito os gatos, e foi un pouco ese nome, a parte congeada, que ten esa sonoridade forte e esa A que se repite aí varias veces, que ten como esa
parece como árabe, non? E o árabe, pois, está como, a marroquinería está como moi vinculada ao mundo árabe e nos pareceu así apropiado. Encántame, encántame, xa che digo, o traballo de marca e todo a coherencia e a coherencia visual, sí que che leva rapidamente a eso que comentábamos tamén no editorial e decías agora, desa exploración dos límites. Efectivamente, ti empezas a traballar o coiro, pero buscas que sexa sempre ese traballo conceptual de deseño, que vaya máis alá, que explore un pouco realmente todas as posibilidades que ten, e incluso, pois, chegas a traballar, porque, claro, cando analizamos o teu traballo, vemos as cousas que ti fas, non están encadradas nin encasilladas en moda, complementos, interiorismo, decoración, o sea, realmente tratas de beber de todos esos territorios creativos e de levar, ao final, pois, a tradición da marroquinería, pero realmente moi adaptada aí. Que buscas con esa mezcla, non? De espacios, de territorios? Non sei, igual eso ten que ver un pouco conmigo, que tampouco non é decir, cústame moito decir solo me gusta isto é a miña pasión, é dicir, como que me gusta todo, como que estou un pouco empapada pois, por moitas cousas e supoño que eso se traduce no traballo, pero non sei, moitas das creacións que fago non empezo pola cuestión estética, sino que empezo pola cuestión máis ben estrutural, non? Empezo sempre con as pezas como que as construo de algo, de un proceso, e logo vai xurdindo a peza, non sei como explicalo. En vez de, pois digo, bueno, pois vou a empregar o concepto de módulo, bueno, pois a ver que como tal, e aí sale unha peza. Pero máis que partir da peza, pois parto de procesos. E logo, pois, as pezas son como un resultado dun proceso, non? E supoño que nese proceso, pois, o estar, pois, influenciada por moitas cousas, pois se ve, supoño que terá que ver con eso. É precioso, que, o sea, a importancia do proceso e a importancia de hasta onde che vai a levar, é dicir, ti non tes ese obxectivo estético que decíamos que o mellor, pois sí que territorios como pode ser o mundo da moda, concretamente, sí que se está buscando ese resultado específico estético tamén, pois no interiorismo, senón aproveitar e explorar desde este punto de investigación, non? Que xa comentabas antes. É máis eso, o sea, traballar como volumen ou traballar como cuestións de deseño e olvidarme un pouco da funcionalidade da peza ou da peza en sí, non? A peza como un resultado de todas aquelas preocupacións estéticas, bueno, esa non sería a palabra, pero pois as miñas inquietudes estéticas ou conceptuais, non? Que hai detrás. Bueno, como ves, non temos presa, estamos, como digo, a lume lento total, pero digamos que nestes primeiros minutos a min sempre me gusta, bueno, pois eso, buscar aí un spoiler, un titular, algunha cousa que ao mellor falamos máis adiante ao longo da entrevista, que sexa motivo para que a xente a vexa completa, que sabemos que nestes tempos é difícil que se consuma todo o contido. Que spoiler podes poñer aí encima da mesa? En que estás metida que ao mellor pois non está contado por aí en ningún sitio, que sexa medio exclusiva para A ver, hai cousas nas que estou metida que non podo contar. Vale, perfecto. Pero bueno, agora estou moi a tope ca técnica do coiro cocido, que estou como unha investigación, como ti dixeches antes no inicio, a partir da residencia Rega, pois aí dei con unha clave que creo que, bueno, que hai un proxecto aí para facer, e entón estou moi a full con eso. Estou intentando buscar financiación porque a investigación require tempo e non hai unha traducción económica inmediata. Entón, bueno, pois estou un pouco, ese é o que che podo contar, o que estou agora e que podo contar e que non contei. Vale. Pois imos a empezar a remontarnos a tempo atrás, non? Porque ao final si ti tes un recorrido, levas moitos anos rodeada de artesanía, non? Ao final comentábamos tamén,
tes esa tradición familiar. Realmente o Obradoiro, se non me equivoco, arranca en 2006 como tal, pero ti realmente xa mamaches artesanía antes. Contanos un pouco eso, como foi os teus, o sea, como foron os teus comezos coa artesanía e concretamente coa túa materia prima, non? Co coiro. Bueno, foi un pouco de escapar e volver. É dicir, eu criei-me na casa dos meus pais, que hai, pois, ao principio un taller de cestería, que o meu pai traballaba a cestería, logo os últimos 20 anos da súa actividade estuvo facendo instrumentos musicais, e a miña nai e o meu irmán traballaron o coiro, entón, bueno, aparte na aldea onde vivía había como 50 talleres que se dedicaban a tornería de madeira, é dicir, eu saía dun taller, me metía no taller dos pais dos meus amigos, o sea, vivíamos nos talleres prácticamente. E cando rematou o COU, pois fuxín, me fun a facer económicas, xa dixen isto, non sei moi ben por que fuxín, pero fuxín. E logo, cando estou rematando económicas, fago me estremateu como un grado superior de volumen, e aí é onde volvo outra vez como unha volta cara aos inicios, non? E aí comezo xa a traballar con pequenos retais que había nos talleres da miña nai, do meu irmán, empezo a traballar, a facer pequenas pezas, sobre todo de xollería. Logo fago Belas Artes e comenzo o proxecto de Jatafarta no 2008, non no 2010, no 2006. 2008 remato o doutoramento, no 2010, máis ou menos empezo, así por así decilo. E, bueno, pois xa che digo, foi un intento de fuxir, pero ao final, pois, foi, despois da carreira, pois, tiña dúas opcións, o mundo da arte ou o mundo da artesanía. Calquera dos dous eran precarios, dixen, bueno, vou quedar con este que o coñezo. Malo conocido. Sí, un pouco, bueno, esa é un pouco a tesitura que se me plantexou. En esta trayectoria, xa digo, desde xa non tanto desde que creas a marca, sino pues, en todo este camiño que me contas, hai algún momento, algún antes e despois, digamos, un hito que ti recordes, como este foi un momento para min moi importante ou moi clarificador, porque xustamente nesta historia que contas, non, de ida, de voltas, ao mellor houbo algo no camiño que foi o que che dixo, é por aquí, teño que camiñar hacia ali, ou... A ver, xa che digo, foi como todo moi... foi xurdindo todo, pero sí, a ver, está claro que ao principio empezo a traballar tamén porque era unha maneira de independizarme e de facerme autónoma, porque necesitaba un traballo. Pero sí que hai un momento que é un viaxe que fago a Nova York, como 2 anos antes do confinamento, así, que aí dime conta de que, o sea, foi como ver todo isto desde fora, non? Porque estou como moi acostumbrada a verlo desde dentro, non teño moita distancia nin co sector, nin con todo este traballo como algo natural para min. Entonces, nese momento, que chego a unha cidade increíble e vexo marcas que a mí me flipaba, que vía nas redes, e vexo que teñen pezas feitas con maneira artesanal e que lle daban un valor increíble, pois, non sei, un zapateiro que coñecín que facía zapatos a medida, unha tenda que había uns bolsos increíbles feitos que podía facer eu no meu taller, e digo, uau, aquí, o sea, ver aí nese escenario que se valoraba a artesanía, pois foi como que me vin para casa e digo, bueno, isto me lo voy a tomar en serio, non? Porque eu estaba un pouco por circunstancias, pero sí que nese momento quizás me dou conta de que o que teño entre mans, pois se lle pode sacar moito máis. É que curioso, bueno, logo entraremos nesto porque a min pareceme un temazo, pero realmente que é moi curioso ver como fora de España, bueno, Nova York xa, pero incluso en zonas de Europa, realmente o valor que ten o artesano, o artesanal, e, bueno, sin duda é un gran momento, o sea, entendo que
foi ver a luz, non? Nese sentido. E hai algún proxecto ou algún encargo ou algunha, pois a mellor algunha peza que recordes realmente con moito cariño, o sea, que para ti fora como un, non sei, algo do que dis, desto estou moi, moi orgullosa, porque, bueno, porque se tivera calquera outro camiño de vida, seguro que non estaba metida nestas. Xa, a ver, non sei, o que si me pasa que cando consigo a peza final, é dicir, todo o proceso eu vivo con moito entusiasmo, pero no momento que teño a peza final me dá el bajón, digo, pero sí, teño un pouco ese... E logo, despois, con distancia, sí que vexo, bueno, pois aquelas pezas que fixen estaba ben, pois aquel traballo que fixen aquí ter, pero nese momento como toda esa ilusión, toda esa enerxía que pos aí, pois todo vai moi ben e no momento que está a peza construída, vale, pois é como, a peza é como un residuo de todo ese proceso e é como que me perde un pouco de valor, non sei. Curioso. Pero, a ver, agora, por exemplo, con este traballo que saquei nas residencias de Ogallás, estou como moi contenta. Claro, porque estou metida aí, entonces posiblemente esa felicidade veña de aí, unha vez que remate todo este proceso, pois direi, bueno, a outra cousa, isto xa non me interesa. Teño un pouco ese... Bueno, lo que vexo, o sea, al final, o que decías antes de honrar o proceso, justamente na investigación onde estás disfrutando a tope, porque xusto ibache xusto mencionar isto, porque ao final é unha oportunidade moi importante, pero sobre todo entendo que desde a túa perspectiva investigadora, de avanzar, de desarrollar e de, neste caso, pois experimentar cunha técnica como esta, non? Entonces, quizáis ese sí que sexa pois un cambio tanto na marca como na túa evolución como artesá importante, non? Agora mesmo, a verdade que creo que é un momento así como máis que máis a gusto estou no traballo e precisamente teña que ver con esa parte, non? Con que, bueno, a parte de ter un catálogo de pezas que estou aí facendo, bueno, que a verdade é que nestes 2 últimos anos apenas metín pezas novas, pero bueno, están aí. Pois aparte diso, todo este traballo de investigación é o que me está resultando máis gratificante. É vinculado tamén ao mundo da formación, non? Que ao final moitas veces é a cara B do investigador, que ademais de estar investigando, aprendendo, está formando, esa frase que me gusta tanto de que cando estás formando estás aprendendo. Ahora mesmo tes isto entre mans tamén, non? Temas de formación. Sí, agora vou empezar uns cursos que comezan en abril, o primeiro, creo que en abril, sí, na Normal, que son uns cursos moi, bueno, que levo traballando neles bastante tempo, pero son como laboratorios, non? É dicir, teñen de telón de fondo o coiro, pero non son cursos para facer unha peza de coiro, son cursos un pouco son como moi transversales, non? Tocan varias disciplinas, sobre todo deseño, a moda, a arquitectura. É dicir, son cursos onde as persoas que vayan, pois, é como poñelo en contacto, é como cursos para sensibilizarse co entorno, activar a mirada, ver como no noso entorno hai elementos, signos que logo se poden aplicar ao diseño, non? E logo ten unha segunda parte, que aí entraría o material do coiro como protagonista, onde se vai a traballar co material, pero dunha maneira plástica, o sea, para explorarla plásticamente, para coñecer como se comporta ese material, traballado con ferramentas do oficio do coiro ou con outras que nos inventemos. É moi experimental. Pero, bueno, creo que é un material que ten un potencial increíble, que se pode traballar de moitísimas maneiras e, non sei, estou como moi ilusionada con ese formato de curso que non sei, a ver... Sí, que ao final é unha visión superdiverxente. Falábamos noutras entrevistas, capítulos que veremos tamén próximamente, no podcast, deste contaxo que comentaba tamén ao principio, contaxo de participación, de mezcla, non? De combinación de territorios,
que penso que é unha vía super interesante para a artesanía, porque ao final é artesanía aplicada a artesanía como valor e como elemento diferencial en todos estes terrenos, no que ao final solamente ten que aportar e solamente ten que sumar. E que se este facendo desde o punto de vista da formación, a mí pareceme Sí, eu creo que poden ser cursos moi interesantes, e incluso para xente que traballa no eido artístico, é dicir, arquitectos ou diseñadores, e que queiran coñecer o material para despois eles aplicalos, ou incluso alguén que non teña ningún tipo de traballo relacionado coa creatividade, pois é unha maneira igual de, despois de valorar certos elementos que están continuamente funcionando nas cosas que compramos, nas cosas que vemos nos museos, non sei, a min estou como ilusionada a ver que pasa. Hombre, porque solamente son vías para o crecemento, ao final solamente poden traer cousas boas. Edita, contame un soño, algo que tes aí, que é algo que che gustaría que sucedera, pois en torno tanto ao teu traballo como artesá, o coiro concretamente, ou ao final nesa vía o mellor da investigación que estás facendo. Sí, posiblemente agora mesmo, falando de temas de traballo, pois poder, se pudera adicarme á investigación, para min sería, estaría como feliz aí, no taller, cas miñas historias. Co concepto ese de laboratorio, non? Que tamén manexas moitas veces, non? Sí, de experimentar e de... Bueno, é que eu creo que é unha das... A ver, en todas as disciplinas a investigación é fundamental, porque é a que lle dá base, soporte a todo, non? E na artesanía igual, na artesanía eu creo que todos os artesáns investigamos un montón, estamos resolvendo problemas, estamos probando, estamos calculando, estamos desbotando cousas e aparte agora con esta entrada de novos materiais, con esta entrada de xente que ven de outras disciplinas e que o que falabas ti antes, non? Que se está contaxiando, ese contaxio aí, ese espacio de artesanía que se expande con esa xente, eu creo que, con esos profesionais, eu creo que é un momento onde hai que darlle un lugar importante á investigación. Absolutamente. E eu creo que é unha das carencias que hai, porque sí, por exemplo, no eido artístico sí que hai un montón de financiación para explorar e tal, e, sin embargo, no eido, dentro da artesanía, non hai opcións. Pois aí temos unha demanda, porque ao final, con isto tamén queremos isto, compartir estes elementos que identificades que faltan, poder intentar que haxa máis financiación para a investigación, que ao final vai a dignificar e mellorar o sector, non? Sabemos que nos escoitan, que nos ven moitos e moitas artesáns que están dando esos primeiros pasos, esa xente que está comezando, esa xente que está, pois o mellor ainda non o toma en serio, pero está aí, no taller. Que sería eso que lle dirías, que repetirías ti unha e mil veces? É dicir, como consello ou como recomendación, o que eu faría unha e outra vez, ou a min me funcionou moito, foi isto. Ou da túa forma de ser como artesá ou como profesional? Non sei, a ver, pois formarse, creo que ese sería un dos consellos, e colaborar, traballar incluso con xente de outras disciplinas, porque se aprende moito aí. E disfrutar co traballo, porque se non disfrutas é un traballo que pode resultar moi pelma, se non estás a gusto. E o que non repetirías nunca, algo que dixeras, isto para min foi unha lección das gordas? Pois intentar facer un traballo, intentar meterse na máquina do capital puro e duro, é dicir, intentar producir, ser el máis rápido produciendo, non sei, ter unha máquina aí de facer diñeiro,
que implica facer moitas pezas, queimar moito material, repetirse. Esas dinámicas de... No, porque ao final é salir da que túa diferenciación. Para eso está a industria, e é máis, é dicir, con eso non vamos a ningún lado, pero sí que, eu, por exemplo, na zona onde vivía, donde nacín, había moitos talleres de tornería que estaban como semi-industrializados, agora quedan moi pouquiños, e competían entre eles para, o sea, facían o mesmo produto, competían entre eles para sacar precios máis baixos, é dicir, creo que eso non é o camiño da artesanía. A artesanía é, pois, cada un que genere o seu micromundo, o seu espacio de traballo e que aí faga o seu produto, non? Pero entrar nesa dinámica de producir e de competir a nivel precios, é que eso está para... non está para nós. Está para outros, total. Vale, de onde ven a inspiración de Edita? Porque ao final, claro, é o que falábamos antes, esa búsqueda, non? De traballar coa estrutura, de ir máis alá, de que moitas veces imagino que non sabes ata onde vas a chegar con unha peza. En que te inspiras? Cal é a túa fonte ou as túas fontes? A ver, creo que todo que... bueno, que consumes, pois te vai papando, pero eu creo que a esta altura da película moitas das cousas van xurdindo no propio proceso de traballo, o sea, nas propias dinámicas que hai no taller, como que van aparecendo recorridos diferentes, formas, procesos, pezas. Logo, despois, cando estás metida en afinar unha peza, en rematala, pois sí que hai, bueno, eu teño carpetas e carpetas de imaxes, teño unha especie de Diógenes aí, que vou acumulando e que a veces, pois, queres ver como resolves unha parte do traballo e buscas, está claro que buscas e miras, pero o que é as propias pezas van salindo un pouco desa dinámica, creo, desos accidentes que a veces pasan no taller, non? E da propia materia ou non? É dicir, hai algo que dirías que ten de singular o coiro como tal, das súas características plásticas, das súas... Agora mesmo me está pasando un pouco eso, é dicir, o propio material tamén te vai reconducindo e te vai... hai como un diálogo, non? Porque aparte o coiro de curtido vegetal, que é o que traballo eu, pois eso, genera moitos problemas, pero logo ten unhas cualidades increíbles que podes leválas a moitos límites. Entón, sí que ese diálogo co material sí que se dá. Bueno, eu, polo menos, sí que... De feito, moitas pezas a veces acaban resolvéndose sendo un pouco respetuosa co propio material, non? E dándolle máis protagonismo e... Bueno, sí que hai unha... Pareceme precioso. Dese viaxe de inspiración que decimos, pa min, o sea, levasme totalmente a ese camiño de ida e volta e tamén a ese diálogo que queres ter coa audiencia, non? Co público. Eso que decíamos de que queres moitas veces tamén xogar coa... Se nos fixamos algunhas das pezas, algunhas dos teus produtos, queres xogar un pouco con é ou non é, que peza é esta, é un bolso, non é un bolso, é unha xoia, non é pel, non é pel, de onde está, o sea, que buscas con ese xogo, e con ese, bueno, con ese xogada coa mirada, digamos, das cousas. Xa, non sei se a miña intención é buscar algo, pero sí, bueno, é que a mí encantaríame estar traballando, pois, hoxe con cerámica, mañán con plata, pasado mañán co textil, o sea, por min estaría, que tería un taller con miles de materiales e estaría aí. Entón, claro, a veces o coiro ten límites, entón, buscar o que, claro, a veces se me mete na cabeza pois construir, non sei, unha das primeiras pezas que fixen, este peto en forma de casiña, a ver, eso que son como paredes rígidas, está aí plegado, non sei que, a ver,
o coiro non é o material máis apropiado, non? Pero, por que non? Venga, va, se fai. E posiblemente agora que falas diso, o do coiro cocido ven un pouco por aí, non? De buscar que sexa ríxido, esa rixidez, non? Pois, Porque, concretamente, se entramos un pouco na técnica, ainda que non sexamos expertos, nin nos vayamos a facer expertos, pero que é o que te chama tanto a atención desa técnica? O sea, como transforma o coiro? Bueno, aí o que pasa é que o coiro o darlle calor e humedade, neste caso auga, se pode humedecer en outros medios, en aceite, en parafina, pero bueno, estou traballando con auga, o que fai o coiro é encoller. Entón, nese proceso de encollemento, ten a capacidade de adaptarse a un molde. Entón, por un lado, se pode modelar. E unha vez que seca, eso queda ríxido, esa forma, ten memoria, non recupera a forma, non recupera a antigua forma. Antigua. Entón, non sei que iba a decir. Claro, entonces as posibilidades que se che abren aí frente ao coiro tradicional, entendo que son moi distintas. Aí, efectivamente, pasamos de unha lámina maleable a algo ríxido, non? Que é o que me interesa desa técnica? Esa técnica, hai unha parte que se controla, a través de tensións, a través de moldes, pero hai unha parte que non se controla, onde o lume, o calor, e a propia construción do coiro, porque o coiro, según o curtidor, según incluso a peza que collas, a zona e tal, se comporta de diferente maneira. Entón, hai unha parte aí que non se dá controlado. Entón, é como unha técnica moi seductora por eso, porque cada peza non sabes como che vai a sair, ten ese componente aí de sorpresa que cautiva moito, sí. Que chulo. E esta pregunta creo que o que estamos facendo, que é falar da homenaxe total, o proceso vai a ser difícil, pero hai algunha parte do proceso que para ti sexa a que máis disfrutas, a que máis che gusta, a túa parte favorita de todo o proceso de creación? Pois todo eso, desde a idea, ou desde que me plantexan unha idea, até que teño a peza. Logo, despois de ter a peza, igual esa parte de pensar unha editorial de fotografía ou pensar unha embalaxe pode ser interesante, pero despois a partir de aí xa deixa de interesarme. E a máis complicada, a que dirías, se poidera que a faga outro, porque isto, a verdad, que non. A de vender. A parte comercial é a que menos... Mal de moitos, artesáns e artesás esta. E se tuveras que elegir entre unha creación propia, creación propia son todas, pero refírome, cando ti entras no taller e poste a crear o que ti queiras, frente a un encargo concreto, con que te quedas? A ver, eu antes era nos encargos. Tiña o meu catálogo, e me las apañaba con eso, e cada vez que entraba unha proposta, lle mandaba a algunha compañeira que traballara o coiro ou algún compañeiro. Pero agora sí que estou máis aberta e, gústame, a verdad. E por que cambiaches isto? Por que crees que cambiou? Bueno, porque a miña forma porque o plantexamento de traballo cambiou, é dicir, eu antes estaba asistindo a moitas feiras, vivía dun catálogo que tiña que vender directamente ao público. Agora eso finiquiteino, deixeino a un lado por fin, e entón teño moito máis tempo para facer colaboracións. Antes era imposible, non podía. Tiña que estar atendendo a un número de produtos que non tiña máis tempo. E agora, sí, teño tempo e ganas, sí. Que chulo. Entramos nunha parte, xa clásica das entrevistas, seguro que xa viches aí, que son as dualidades. Entón, eu vouche poñer en situacións confrontadas e a idea que ti me contestes coa que máis che define. Sempre temos, como boas galegas, o socorrido depende, que tes aí o comodín do depende. Se tes que pensar en artesá ou artista,
artesá. Sen dúda. Sí, sí, sin duda. Estou, o sea, traballo con un material e traballo con un oficio tamén, aínda que o deconstrúa o interprete, pero sí, artesá. Emprendedora ou empresaria? Bueno, aí emprendedora, porque con este carácter que teño de inestabilidade e de inconstancia, pues supoño que emprendedora, sí. Bueno, eu non sabía se aquí iba a haber sorpresas, porque pola parte de económicas, digo, Sí, igual... sí. Igual tira de empresaria, de CEO. No, para nada, no. Arte ou oficio? Oficio, sí. Onde ves as túas pezas, o sea, cal sería o espacio natural das túas pezas? Unha tenda ou unha galería? Pois poderían ser as dúas, podrían ser os dous lugares, o que está claro que eso sí que é algo que, bueno, que fan falta espacios onde a xente poida ver as túas pezas, non? E incluso coñecer. E sí que a galería igual non é ese espacio adecuado, pero igual está nese camiño, máis que no camiño da feira, por exemplo, que se tal. Pero tendas, depende, sí, hai tendas que a verdad que arroupan moi ben a peza que produzas ou a colección que produzas ou que sexa. Pero creo que as dúas poderían... Aí está o depende, sí, ves? E esa galería igual habería que matizala, non? Habería que darlle outros contextos, non sei. Negocio ou forma de vida? A ver, forma de vida, pero ten que, o sea, hai que pagar unhas facturas e hai que, o sea, sí que hai que, bueno, sí que ten que resolver unha economía, non? Pero sí, é unha forma de vida tamén, porque ao final creo que por unha cuestión económica nadie estamos aquí, non? Digo, no sector da artesanía, hai moi pouca xente que diga, bueno, que me vai fantástico isto, vamos a tope e tal. Non sei, creo que non é iso o que nos leva a estar aquí, por moi a tope que nos vai, é dicir, ten que haber, non sei, algo máis. Forma de vida, sí. E xustamente neso, por que dirías que fas o que fas? O sea, cal é o propósito de que día a día vayas ao taller e te metas a experimentar, non? No laboratorio taller, xa. Cal é o teu propósito? Claro, é que ao final, sí, ao final, posiblemente neste traballo que implica unha forma de vida, tamén tens que buscar, pois, identificarte con ese traballo e que ese traballo te dé un pouco de felicidade, un pouco de placer, é dicir, e entón, pois aí, elixo esta deriva cara á investigación, bueno, porque me atopei con ela e porque estou disfrutando moito, pero non sei, non sei cal era a pregunta. O propósito que che move, pero para min estás reflexionando e contándome tal cual. Posiblemente teña que ver con esa búsqueda de estar a gusto, non, co teu traballo, porque é que senón nos vamos a traballar a un mostrador, non? E sales de aí e te olvidas de todo. Este traballo é imposible desconectar del. E que sería eso que non podería faltar? É dicir, precisamente para que sintas que estás no lugar que... Pois eso, estar a gusto, claro. Creo que ese sería o que non pode faltar. O que non pode faltar. Pode chegar un punto, un momento, e aquí xa che digo un pouco pensando xa no que imos entrar despois, non? Que un pouco como está o sector e como está o valor da artesanía que comentábamos antes, que digas, ui, se chegamos a estos límites ou a estos niveles, eu baixo. Eu, a partir de aquí, non xogo e deixarei a artesanía se pasa isto.
Xa, o que pasa é que eu teño unha visión optimista co tema da artesanía, agora mesmo. De feito, nesa viaxe que che contaba antes, deime conta de que imagínome un futuro con artesanía, e hai cousas que non máis imagino no futuro, pero a artesanía sí. Me imagino un lugar, un bo lugar para a artesanía, porque, bueno, por todo eso que conleva, non? Da pequena escala, de que traballemos pues, con produtos de cercanía, un traballo como máis lento, non? Pois encántame que o vexas así, porque ademais, ao final, é unha das visións que compartimos. O recorrido que ten a artesanía é, baixo o meu punto de vista, sen límites, pero, bueno, sempre hai veces que dices, bueno, pero se houbera algo, pois esa pedra nun camiño, que o mellor xa atopaches, probablemente, pois non seguiría, ou diría... Bueno, hai momentos e hai... A ver, podo ter momentos de decir, bueno, me voy de aquí. A mí a veces me da ganas de tirar todo y tal, pero bueno, non sei, hombre, tería que pasar algo moi grave. Aparte, eu como teño, é dicir, como si ahora estou co proxecto de Jatafarta, pero que me daría igual outro proxecto, quero dicir, e non creo que acabe igual nun futuro facendo coiro, igual non, igual acabo traballando outro material, non me importaría cambiar. É dicir, non teño medo aos cambios, pero posiblemente me quede neste entorno. Si, o que queres é esa experimentación e poderes seguir avanzando, está claro, non hai límites nese caso. É este mundo que coñezo e agora mesmo estou super a gusto e eu creo que me quedarei aquí. Non sei. E se entramos na dimensión da conciliación, como levas ser artesá e conciliar a túa vida privada, a túa vida familiar? Existe a conciliación para as artesás? A ver, a veces, bueno, eu a veces estou con, hai épocas, temporadas, ou cando estás aí con unha entrega que non hai, o sea, non hai tempo para nada. A casa está feita un desastre, a gata desatendida, meus pais non me ven desde fai 2 meses. A ver, é unha locura. Pero tamén ten esa outra parte que, bueno, cando a cousa está nunha dinámica normal, que digamos, pois eu vou camiñando ao meu taller, despertome tranquilamente, se non chego unha hora, chego a outra, se hai un día maravilloso e me apetece ir a dar un paseo e non ir ao taller non vou. Entón, ten esas dúas... A ver, hai momentos en que non podes conciliar, é dicir, non tes tempo máis que para estar aí e tal, pero hai outros momentos en que, bueno, pois é máis flexible, non? Os horarios e, bueno, Coñeces o mellor, pois, dentro de outros aspectos ou territorios creativos, medidas que teñan, pois, outros, non sei, xustamente antes falábamos, non, do tema arte, artesanía, que quizáis serían vos para os artesanos, que ti dirías, oye, pois, se tuviéramos algún tipo de medida, de axuda, de... Pois, por exemplo, o tema da investigación. Sí. Ahora non se me ocurre outra, pero esa sí. Esa sería unha vía pola que apostar pola para que poder... creo que sí, que creo que, bueno, que estaría ben pois dar cobertura a esa parte, non? Imos entrar nun bloque que, ademais, hoxe interésame especialmente dita contigo, porque aparte da túa visión como artesá, o que decimos, ti tes unha formación de económicas, entonces tamén é importante o tema do valor, do precio, do que a xente está disposto a pagar pola artesanía. Interésame moitísimo a tua visión sobre isto, é dicir, ti consideras que a xente valora a artesanía de Galicia, a artesanía española, ao nivel que debería? Ou crees que aínda queda... A ver, creo que se deron pasos grandes nese sentido, pero aínda queda. É dicir, eu creo que a veces que non somos capaces de cobrar o que realmente deberíamos cobrar polas pezas, non? Poden facelo grandes marcas, por exemplo. As grandes marcas poden cobrar por pezas artesanas, pero nós non podemos facelo hasta agora. Si que hai
hai moitas cousas que se fixeron nese sentido, por exemplo, o tema de facer marcas de calidade, neste caso da Artesanía de Galicia, pois é un selo de calidade que de alguma maneira pois bueno, pois dá un certificado, certifica, non? Que esa peza pois ten uns estándares de artesanía. E sí que os selos de calidade pois sería moi interesante empezar a implementalos, pero non ten por que ser un selo, podería haber moitos, porque a artesanía é como un caixón moi grande, é dicir, hai moi ecléptico, hai desde a artesanía tradicional, a artesanía que está pezas que non son totalmente artesanas, que están conxugando con procesos industriais ou con bioprocesos, é dicir, hai aí unha cantidade de tipoloxías que estaría moi ben pois poñerlle nombre a todas esas e que o usuario tuverá como unha especie de historia, non? Donde poder... Eu creo que nese sentido, é dicir, o sector quedalle moito por... O sea, ten moito andado, pero sí que hai moito camiño por facer. E todo eso, pois, ao final dará os seus froitos, que será, pois, poderemos cobrar o noso traballo, porque a veces non podemos cobralo. Non podemos. E se o vinculas co que veías en Nova York, que decías, ao final ali viches ese salto, non? Eu ali vin, tamén vin marcas potentes que están facendo obxetos dunha maneira artesanal. Tamén vin artesás que están colocados no Soho, o sea, en sitios con un taller como pode ser o meu, traballando público e con zapatos onde se cobra, pois eso, $400 por un par de zapatos, que os vale. Claro, claro. Entonces, claro, si aí hai moito camiño e creo que, bueno, aí sería entraron aí nun temazo, non? Porque habería moitas cousas que facer que eu non sei, non teño nin idea. Pero eu digo que, por exemplo, as marcas de calidade si que dan, os selos de calidade, non? Entonces, nese sentido, por suposto, claro, desde o teu sofá, non? Desde o teu foco, como xestionaches ti desde o principio o tema do precio? É dicir, ti a hora de poñer precio polo teu traballo, hai uns mínimos, hai unhas básicas que ti dis que de aquí non me vou a mover. Claro, hai depende do proxecto, depende... Como xestionaches ti isto? Me imagino que tamén no tempo pois terás cambiado de estrategia, claro, seguro. E é verdade, eu creo que o falei a veces con colegas así do oficio, que agora podemos cobrar un pouco máis do que poderíamos cobrar hai 15 anos ou 20 anos, é dicir... Pero... E por que crees que é eso? Bueno, porque eu creo que hai un público que xa está, bueno, que polo menos está informado, non? Que se preocupou de conocer ou que de alguma maneira se fixo a divulgación suficiente para que entenda que detrás desas pezas hai uns procesos de traballo que non teñen nada que ver cos procesos industriais e cos procesos de empresas que están deslocalizadas, que están producindo fora de aquí, unhas condicións de traballo que todos sabemos. Entón, nese sentido, hai que andar, o sea, hai que concienciar a ese público, non? Hai que divulgar, hai que generar esa información a ese público e ao mesmo tempo o sector tamén ten que facerse valer e profesionalizarse de alguma maneira, non? Quizás aí tamén había que comentabas de investigación, pode sumar a todo isto, porque cando hai... Hai que fortalecer ao colectivo dos artesáns, non? Hai que fortalecer, hai que dar identidade propia, porque sempre está como, bueno, o servicio do diseño, o servicio da moda, o servicio de non sei que, tal, non, a ver, isto ten que ter unha identidade propia, non sei, creo que... Pero bueno, a ver, xa se vai avanzando e además que non nos queda outra, quero dicir, estamos nunha espiral de consumo que temos que poñer fin a isto. Xusto, é que iba por aí, o sea, ao final estamos convivindo na era que estamos convivindo, do rápido, do inmediato... De comprar, usar e tirar. Exacto. O sea, eso ten que acabarse. Entón, aí é onde creo que
que a artesanía ten moito que decir e moito que é operativa, é real, o sea... É totalmente tangible, é dicir, cambiar o rumbo das cousas vai justamente nesta dirección, non? Aparte, os produtos artesáns, sempre que estén ben feitos, pois duran máis no tempo, é dicir, non hai... Temos que empezar a comprar cousas que duren, que nos acompañen na vida, non cousas que están de paso que non nos acordamos ni de que as compramos, ni de que as usamos, ni de que as tiramos. É como tan rápido que non sei. Entonces, dentro deste momento, non, que para min é tan importante divulgar, concienciar, comunicar, entendo que a visibilidade para os artesáns, para os proxectos en cuestión e para as disciplinas en específico é fundamental. Eu quería, sobre todo, saber, para ti, Edita, cales foron os principales aliados ou as principales ferramentas pois para facer chegar o teu traballo, as túas pezas, os teus procesos. Eu creo que, eu tuve así unha historia de varios anos de feiras polo Estado español e por fora de aquí tamén, que eso, de alguma maneira, fixo que a xente me coñecera. As redes sociales tamén. A marca de artesanía de Galicia tamén é un paraugas que un altavoz potente para a xente que estamos aí. Pero hai que seguir buscando esos espacios aí de divulgación, esos espacios relacionales, donde te relaciones co cliente, con esa persona que quere coñecer os teus produtos. Xa non onde os vendas, porque vender, todos podemos vender a través das nosas... Temos ferramentas para vender, a través das redes sociales ou a través da túa web. Pero sí que o usuario, que o cliente coñeza o teu produto, a veces é complicado. Entonces, eso... E como imaginas que deberían ser esos espacios? Tanto para esas conexións, como para ter ese achegamento? A ver, non sei se hai unha fórmula, por exemplo, a experiencia de Danéboa, que tuve con vos, me pareceu, fantástico. Creo que, non creo que haxa só unha fórmula, non? Pero sí que as feiras non son a fórmula, e posiblemente esas galerías de arte que falábamos, ese concepto de galería de arte tampouco sexa a fórmula, non sei moi ben. Por exemplo, en Galicia, a Golada, a feira O Corazón da Artesanía da Golada, que fai a Artesanía de Galicia, é un lugar onde a xente está empapándose de todo aquilo, non? Porque quizáis hai esa hibridación, é dicir, ese mix entre, rescato o mellor da feira tradicional, pero quédome co mellor, poño en valor, elevo a percepción e o valor das pezas que hai aquí, fago unha selección. Sí, efectivamente. Creo que está todo un pouco, é todo un aparato moi ben medido, non? É dicir, efectivamente, unha selección, que todo este como arroupado, que este contextualizado, que se lle dé un contexto a todo que as pezas, ao noso traballo que poñemos aí, que teñan como que a xente entenda o que estás facendo, porque eu creo que este formato de mostrador e persona vendendo detrás del mostrador produce rechazo incluso, non? Claro. Hai unha lectura que fago moitas veces, e máis, sobre todo, conversando con vos, é que se estaban utilizando ou se están querendo utilizar fórmulas que veñen de outros mercados, que veñen do formato industrializado, e aplicalo á artesanía. Entón, é un zapato que non encaixa. Hai que buscar formas de venta e formas de comunicación que estén moito máis cerca dese proceso educativo, dese proceso divulgativo, para que realmente haxa entrada nesa atmósfera que decías ti, non? Sí, eu non sei a fórmula, a verdade, eu supoño que nadie a saberá. Pero, por exemplo, proxectos como Danéboa, me pareceu, pois eso, había unha selección, hai un espacio que está cuidado, hai unha idea, non? Que está por enriba das pequenas individualidades que hai aí. Creo que, non sei,
é xerar o contexto que acompañe, por suposto, despois a esas, a esa selección e a esa calidade. E é algo importante, o sea, é algo que creo que é importante que esos espacios estén aí. E que crees que podería facer a xente, por exemplo, que decimos, por sorte, nestes anos que sí que se ten avanzado en términos de cultura, ou de culturización sobre a artesanía, que crees que podría facer a xente que xa apoia isto? Ou que xa ten claro que ese é o tipo de consumo que quere exercer e non o da presa, o da... Bueno, pois consumir, bueno, comprar as nosas cousas, supoño que, e o de feito, teño clientes que me dou conta de que están moi atentos ao que faz, ao que saca, ao que fan os meus colegas. Creo que aquí en Galicia hai como un club de fans da artesanía. E son xente que lle ves que ten o bolso de non sei quen, que ten a taciña de non sei que, é dicir, que consume, que integrou ese hábito de comprar esos obxetos e non outros. Ao final é unha comunidade de apoio e dese tipo de valores, non? E que opinas das colaboracións, Edita? Ti, comentábalo antes, creo, que agora estás moito máis aberta a elas, a traballar, a co-crear cousas. Que crees que supoñen para ti personalmente, pero para calquera artesán? Son matrimonios moi positivos, porque de alguma maneira nos saca desta roda na que estamos, non? E compartes tamén a visión da outra persona, das outras persoas, non? Incluso colaboracións con outros sectores. Creo que é unha historia moi enriquecedora, non? Hai algo que dirías, ou que chegara ao mellor algunha proposta de colaboración que para ti fora un non, o sea, que te provocara rechazo porque dixeras así non se deben facer as colaboracións? Bueno, a ver, é que hai colaboracións, claro, sí. Bueno, a mí me chegou algunha colaboración que dixe, no, isto non, porque implica poñerme a funcionar como unha máquina. Que decías antes. E iso sí que agora non estou nesas. Pero, a ver, eu falo das colaboracións pactadas e onde as dúas partes, ou as 3 ou as 5 partes, os que sexan, están aportando. Logo hai colaboracións que, bueno, que eclipsan, que succionan, bueno, hai de todo, pero en principio unha colaboración é algo positivo, non? Ben entendida e donde todos ao final están gañando, non? Iso, apréndese moito. Eu, as que fixen ou as que tuven a sorte de participar, bueno, foron todas como moi enriquecedoras nese sentido, sí. Como imaginas a artesanía en 10 anos, Edita? Ou non proxectas a tanto tempo? Como a ves? Non sei, a ver, eu, como che dixen antes, son moi optimista. Por eso che pregunto, porque... Pero non sei se será en 10 anos ou en 20, non sei. Gustaríame vela, pois eso, potente como sector, moi profesional. Gustaríame que a palabra artesanía fora... O sea, no momento que a das, que teña peso, e para eso hai que, bueno, que falábamos antes, facer moito traballo, pero a ver, eu creo que eu auguro, o sea, eu creo que vai a ter un bo futuro, pero non sei moi ben como vai estar. E o futuro de Edita, cale, os próximos proxectos? Xa sei que non poderás contar moito, pero novas vías. Antes decías, non estou pechada para nada a solamente quedarme co coiro, que a min non deixa de ser algo que me sorprende, porque ao final pois é como moi identitario teu, pero... Sí, a ver, eu... non sei, a veces no futuro vexome dunha maneira e outras veces doutra, pero... Como me gustaría verme, pois sería... Pois igual
traballando eso, pezas igual máis de autor, máis no ámbito da investigación, por suposto que hai sempre, pero sí, non me importaría traballar con outros materiais ou incluso eu que son moi eu creo que son moi deseñadora, máis que entonces igual proyectando traballos como máis globales, o sea, con un deseño como máis, o sea, o deseño como algo holístico, como algo atravesado por varias disciplinas, non sei como explicalo, pois imagínate traballando pois con desde o ámbito do territorio, desde o ámbito da socioloxía, é dicir, varios ámbitos que se entremezclan outra vez. Creo que me vería en proxectos así como máis interdisciplinares, non? E conceptuales tamén. Sí, e donde a través dos obxectos que creas ou que esos obxectos sexan parte dunha reflexión que vai máis alá do obxecto, non? Que ten en conta pois o territorio, que ten en conta a identidade de, non sei, gustaríame estar aí en proxectos así como máis nesos términos. Pois eu estou desexando velos, Edita, de verdad. De verdad que sí. Bueno, chegamos ao final e a última pregunta vai a facer a última convidada. A última participante é unha pregunta que che deixou Julia de la Cal, moi especialmente. A pregunta é a seguinte: algún consello para non desesperar cando estás agobiada, cando estás a ese límite que falábamos que a veces chega? Cal é o consello? Cal é o truco? O teu truco? O que fago é coller e poñerme a camiñar. O sea, teño unha especie de cascos nos oídos, música a tope e non sei, consellos, pues, non sei, desenchufarte, claro, hai que cerrar a porta e poñer un pouco de espacio e ver a cousa con máis distancia. E volve a ser algo moi bo que decías antes, que nese caso pois tendes e outras persoas, outros traballos pois non teñen tan fácil esa opción ou tan da man. A veces que estás como bloqueada e, bueno, esos desbloqueos a veces teñen que ver porque estás encima das cousas ou... Bueno, a ver, Julia supoño que se referirá igual a presións a veces externas, non? Cousas que... No, ela comentaba así, entendo que porque ao final hai momentos de que tens que atender a moitas, de efectivamente. cousas, claro. Traballo aí, pois, igual un traballo potente ou plazos cortos ou cousas que non salen, non sei. Bueno, de poñerse en marcha, eu anotamos. Edita, unha pregunta para o próximo convidado. Bueno, que lle queres deixar aí? Trouxer un pouco preparada. Sí, non? Houve aí un pouco de chivatazo. A ver, o que pasa é que non sei moi ben como formulala. A ver, sería que cambiaría no seu proceso de traballo ou no proceso de traballo do sector, por exemplo, se é da cerámica, se é do textil, do que sexa. Que dinámicas cambiaría para contribuir a un futuro máis sostible e ético. Que bonita. Pois anotámola. Claro que sí. E na próxima entrevista, pois, farei de mensaxeira e trasladareina. Edita, mil gracias, de verdad. Espero que estiveras cómoda, eu disfruteina moitísimo. Gracias por participar, gracias por estar aquí e gracias por todo o que faz, porque é moito. Bueno, estamos desexando ver todo o que ven. A ver que se trae por aí. Mil gracias. Bueno, gracias. ¿Por qué nos sentimos atraídas por lo artesano? ¿Será porque estamos cansadas de lo seriado y de lo masivo? ¿Será porque hacer nuestra pequeña gran revolución cada vez que elegimos un producto creado sin prisas nos hace sentir bien? ¿Será porque lo auténtico se halla en lo que ha sido pensado con calma y fabricado sin moldes? Quizás solo necesitemos huir de vez en cuando y lo artesano nos ofrezca las vías de escape directas hacia la inspiración. Nos vemos en el próximo viaje, ya sabes, en un nuevo capítulo del podcast da Néboa.
Danebua Podcast es una iniciativa impulsada por el Ministerio de Cultura y el Gobierno de España, gracias a las ayudas a proyectos profesionales y empresariales y a la colaboración de la Fundación Artesanía de Galicia. La primera temporada de Danebua es una realidad. Nos encuentras en las principales plataformas audiovisuales de podcasting. Gracias por escucharnos.